Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 10 de marzo y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Los comerciantes de Doctor Marañón se quejan de la acumulación de basura y la proliferación de roedores. Por otra parte, la DGT pone en marcha una nueva campaña de vigilancia. Y además, Previsel se celebrará este miércoles y jueves en Expourense. Comenzamos. Comerciantes de Doctor Marañón denuncian la falta de limpieza y la presencia de ratas. Uno no se imagina que un negocio a 50 metros del Concello pueda verse afectado por esto. Esta es la realidad con la que a diario se ve obligada a convivir la propietaria de esta mercería: roedores y la basura acumulada a las puertas de su local en la rúa Doctor Marañón. Lo que queremos denunciar es la cantidad de contenedores que tenemos en una fachada y en una esquina que, cuanto menos ya no solo por nosotros como comerciantes, llega a la Plaza Mayor. Los que vienen a visitar las Burgas bajan por aquí y se van a encontrar un cuadro de, como me pasa a mí, ratas muertas que salen de estos contenedores que están llenos de mierda, un día sí otro también, supuestamente deberían de estar anulados, y pues no es ni la primera, ni la segunda, ni la tercera vez que yo me encuentro el contenedor pegado a mi fachada. En cuanto empieza el calor, la tienda se llena de moscas. Moscas no, moscardones, porque son unas cosas negras que vaya por Dios. Y bueno, esto es un foco de infección, eso es una. Y luego, como pequeños comerciantes que somos, si nos cubren de contenedores un escaparate, dice, ya lo tenemos difícil y complicado, pues flaco favor nos hace. La situación se vuelve insostenible durante las fiestas y también con el calor, pero los malos olores, los insectos e incluso las ratas son una constante durante todo el año. Fina tiene un escaparate completamente inutilizado, pero esto no solo la afecta a ella. En verano, en primavera, cuando hay fiestas, esto se pone a tope y pues nos pone difícil el tema comercial. Pero sobre todo estos tres contenedores que están aquí al principio están inútiles, no sirven, hace muchísimos años. Yo tengo casi 4 años con la tienda y nunca han servido. Sin embargo, no están sellados ni los han quitado. Entonces, turistas o gente de la calle que pasa los usa igual y no se limpia frecuentemente como los otros contenedores. Lo que pedimos es que se pongan un poco en nuestro lugar y hagan un poco por la calle también, que nos quiten la basura, que ayudemos a tener menos ratas, porque sí es verdad que al final le han entrado ratas, las moscas, la suciedad, y sí es cierto que el señor de la limpieza que pasa por aquí por la mañana nos ayuda bastante, sobre todo cuando es época fuerte, las fiestas medievales o cuando es Navidad, que se llena mucho, entre él y nosotras dos somos los que estamos limpiando un poco la zona de los contenedores. Los contenedores soterrados a los que Jácome iba a dar solución en 90 días siguen siendo un problema años después para vecinos y comerciantes que no entienden por qué no se han clausurado definitivamente. Y estos contenedores, lo hemos dicho por activa y por pasiva, tenemos un señor que es de la zona de limpieza, que la verdad que es súper amable y se molesta cuando está arriba en limpiarlo él, pero no tenía por qué. Le ha puesto plásticos, la gente rompe el plástico, tendrán que buscar otra solución. Si están anulados, que los anulen del todo. Lo que no pueden hacer es dejarlos así. Si no se usan hace muchísimos años y no sirven, no tienen uso ninguno, que por lo menos los terminen de sellar o los quiten. Y si pueden buscar otro lugar para los contenedores que están, los que se mueven, pues mejor aún. A DXT pon en marcha unha nova campaña de control do uso do cinto de seguridade e os sistemas de retención infantil. A pesar de que o seu uso é obrigatorio en España desde 1975, o 20% dos falecidos nas estradas galegas non levaban posto o cinto de seguridade. Co obxectivo de aumentar a concienciación, hoxe comeza unha campaña de control do seu uso e dos sistemas de retención infantil, posta en marcha pola Dirección Xeral de Tráfico. É unha campaña pertinente e necesaria. É pertinente porque aínda detectamos o ano pasado, en unha campaña semellante a esta de en torno a unha semana de duración, 1000 casos en Galicia no que se estaba cometendo a infracción de non usar o cinturón de seguridade e, ademais deso, as infraccións polo non uso do cinturón de seguridade está no ranking de infraccións por pérdida de puntos, de pérdida de puntos por infraccións, entre os tres primeiros lugares. Polo tanto, sigue sendo pertinente facer estas campañas a pesar de que a norma que obriga a usar o cinto de seguridade. Ten 50 anos de antigüedade, non? Entonces temos que seguir facendo este tipo de campañas para aumentar a concienciación. E sobre todo naqueles casos onde detectamos que hai menos frecuencia. Cuáles son estos casos? Pois bueno, extrarradios, beirarrúas próximas ás cidades, núcleos urbanos, rúas de grandes vilas, e sobre todo naquelas proximidades de colexios, centros de menores e, como dicía ben o xefe provincial de tráfico, nos vehículos de viaxeiros, nos autobuses e autocares. Intentaremos facer esta campaña, que é unha campaña que prácticamente levamos a cabo todo o ano, pero durante esta semana incentivaremos moito máis todos estes lugares. O cinto de seguridade reduce nun 50% o risco de posibilidades de falecemento nun sinistro, unha porcentaxe que aumenta ata o 70% en caso de envorco e non só se limita aos turismos, o seu uso redúcese moito, por exemplo, no caso dos autobuses. E por un exemplo concreto, recordades todos o sinistro mortal que hubo un envorcamento sobre o río Lérez na Noiteboa de 2022 na Nacional Ourense-Pontevedra, xa na provincia de Pontevedra, pois aí hubo nove pasaxeiros e sete faleceron. E os dous únicos que sobreviviron foron o condutor do vehículo e outro pasaxeiro, que eran os únicos que facían uso do cinto de seguridade. O Salón de Prevención e Seguridade Laboral Previsel cumple 18 anos e celebrarase os días 12 e 13 de marzo. Previsel celebrarase en Expourense os días 12 e 13 de marzo, a primeira cita do calendario feiral no 2025. A prevención de riscos laborales é unha tarefa na que ten que estar inmersa toda a sociedade e coa que se contribúe a xerar emprego de calidade e a mellorar a competitividade das empresas. As actividades de Previsel teñen o obxectivo de sensibilizar da necesidade de contar con formación en materia de seguridade e prevención de riscos ou de enfermedades e promocionar boas prácticas. Tanto os profesionais como o público xeral que asistan a Previsel atoparanse dúas áreas, exposición e xornadas técnicas. En total esta cita contará cunha trintena de participantes procedentes de Galicia na súa meirande parte. A nivel da Comunidade Europea estímase que 40 millóns de persoas están afectadas por trastornos musculoesqueléticos no traballo e a nivel da nosa comunidade, pois casi un tercio dos accidentes que se producen están relacionados cos trastornos musculoesqueléticos e tres cuartas partes das enfermedades profesionais que se declaran ten relación cos trastornos musculoesqueléticos. A seguridade na edificación, a extinción de incendios, a atención inclusiva, o papel dos sanitarios e servizos de emerxencia en catástrofes como a Dina de Valencia ou os accidentes con múltiples vítimas serán algúns dos temas abordados nestas xornadas. Os días sin accidentes é un dos indicadores máis importantes que teñen as nosas industrias e falo agora mesmo como traballadora dunha industria privada, alí está o meu traballo, a parte da política, e é un dos indicadores máis importantes que teñen hoxe as empresas para ser competitivas. Unha das novidades desta edición será a participación de centros educativos vencellados coa formación profesional. Desde a Xunta de Galicia sentímonos profundamente comprometidos coa protección da saúde e da seguridade en todos os ámbitos laborais, conscientes de que unha contorna de traballo segura é unha prioridade para o desenvolvemento económico e social da nosa rexión. Ao longo destos anos temos avanzado de xeito significativo na lexislación, na concienciación social, na implementación de novas tecnoloxías para mellorar a seguridade nos postos de traballo. As actividades compleméntanse con distintas exposicións de equipamento e vehículos vencellados coa prevención e as emerxencias. A EPA Ourense y el Club del Emprendimiento presentan la incubadora empresarial de Ourense. Con el firme propósito de fortalecer el ecosistema emprendedor en la provincia de Ourense, la Asociación Empresarial Provincial de Autónomas y Autónomos, en colaboración con el Club del Emprendimiento, presenta la Incubadora para Emprendedores. Este innovador programa nace con el objetivo de proporcionar a los emprendedores y autónomos de la provincia un espacio de apoyo integral donde puedan desarrollar sus ideas de negocio con el respaldo de expertos, formación especializada y acceso a herramientas estratégicas. Enhorabuena a todas las personas que habéis sido seleccionadas para participar en esta iniciativa, porque hoy pues comenzáis un recorrido que podrá sin duda lograr vuestro sueño y vuestra idea funcionar, porque todos los ingredientes que conforman esta incubadora están pensados para que sintáis el apoyo en todo momento, tengáis la información precisa para ir adelante con vuestras ideas o negocios y consolidarlas. Os animo a aprovechar al máximo esta oportunidad y tenéis además en vuestras manos una plataforma de aprendizaje, mentoría y conexiones estratégicas que pueden marcar la diferencia en vuestro camino emprendedor. La incubadora ofrecerá a sus participantes mentoría personalizada, oportunidades de networking, acceso a inversores y formación específica sin costo alguno y sin necesidad de ceder participación en sus negocios. Porque lo que queremos es que los 20 proyectos seleccionados crezcan a más y sobre todo pues que vosotros lleguéis a desarrollarlos y que se consiga el éxito un poco entre todos, ¿no? Yo desde aquí quiero también, y esto es fruto de esta incubadora y que os transmito, una parte muy importante no solamente va a ser la formación con los mentores, sino y todo lo que podáis aprender de gente que, bueno, le ha ido mejor o peor y tiene ya una experiencia considerable, sino aprovechar el asociacionismo y este conocimiento y sobre todo el networking, ¿no? A través de esta iniciativa se busca fomentar el autoempleo, contribuir al crecimiento económico local y apoyar la consolidación de proyectos innovadores en la región. Esta acción es posible gracias al convenio firmado entre el Club del Emprendimiento y el INCIBE dentro del marco del programa INCIBE Emprende, financiado por la Unión Europea a través de los fondos Next Generation. Y el objetivo de todo esto es que hagamos algo útil para ustedes, es fundamental. De verdad, queremos que esto sea una formación, no queremos que esto sea un programa de asesoramiento, de mentoría, más, sino que de verdad queremos que, no me atrevo a decir un cambio de vida, no me atrevo a decir eso, pero casi un punto de inflexión en su vida, en su desarrollo personales y profesionales. Al final, cuando nos enfocamos y nos metemos en ese lío, en el jaleo de hacer realidad nuestra sueño, ¿no? De meternos a montar un negocio, pues muy probablemente sea uno de los puntos de inflexión de nuestras vidas, ¿no? Y nosotros queremos que ese punto sea un poquito menos complicado, porque complicado siempre es, un poquito menos complicado y que se sienta y que sea acompañado. A Xunta impulsará este ano o bono Activa Comercio cun crédito inicial de 5 millóns de euros e simplificará os trámites para a adhesión dos establecementos a esta iniciativa. A Xunta de Galicia impulsará este ano de xeito coordinado co sector o bono Activa Comercio cun crédito inicial de 5 millóns de euros. Como novidade, este ano o Goberno galego fará unha única convocatoria para que os establecementos que o desexen poidan adherirse unha única vez para as distintas edicións do mesmo ano. O departamento que dirixe Gabriel Alén resalta os bos datos obtidos na pasada edición, que se dividiu en dúas convocatorias nos meses de maio e novembro, destacando que a de novembro foi ampliada en decembro polo éxito acadado, mobilizándose máis de 11 millóns de euros en compras e descontos no comercio local só nas primeiras 48 horas. O ano pasado o Goberno galego destinou a esta iniciativa 7,5 millóns de euros en descontos a través de 600.000 transaccións comerciais que no conxunto das catro provincias galegas mobilizaban preto de 24 millóns de euros nos máis de 7.500 comercios adheridos á iniciativa. Agora mesmo hai dispoñibles outras iniciativas de promoción do comercio local, como a Orde para o impulso das actividades dos centros comerciais abertos, aberta ata o 19 de marzo, dotada de 2,5 millóns de euros e coa que se trata de reforzar a súa excelencia e a capacidade de dinamización das contornas nas que se integran. Tamén a orde de axudas para impulsar a modernización, dixitalización e sostibilidade do comercio retallista e dos obradoiros artesanais galegos, aberta ata o 26 de marzo e que conta cun orzamento de 3,9 millóns de euros. Todas estas medidas enmárcanse no futuro Plan Estratéxico do Comercio 2025-2030, que a Xunta asegura estará rematado neste mes de marzo. Estudantes do IES Blanco Amor atópanse inmersos no programa STEMBACH para adquirir competencias en colaboración cos diversos sectores e axentes sociais. STEMBACH está pensado para as modalidades de ciencias e tecnoloxía, humanidades, ciencias sociais e artes. Pretende promover as vocacións do alumnado nestes ámbitos mediante investigación científica e tecnolóxica e permite a conexión directa ca ensinanza universitaria para o fomento do coñecemento. Estamos hoxe aquí visitando o IES Blanco Amor, un centro educativo moi importante desta cidade, con motivo do desenvolvemento aquí do programa STEMBAC, que é un programa que desenvolve, que promociona un bacharelato de excelencia no ámbito. Científico, tecnológico, pero tamén humanístico. Incluso o ano pasado, no curso anterior, foron obxecto de recoñecemento. Obtiveron un premio, un recoñecemento que dá a Consellería de Educación aos traballos máis destacados e tamén o premio Stephen Hawking, que todos os anos se entrega ao Instituto Rosalía de Castro de Santiago. Entón é unha visita, a verdade é que é moi interesante porque se desenvolve un traballo realmente importante xunto coas universidades, un traballo que conecta, digamos, o centro educativo de secundaria coa universidade. Os estudantes explicaron os seus traballos, algúns deles con drons para colaborar na loita contra os incendios, outros sobre a figura de Jane Austen, tamén sobre o cancro ou sistemas de captación de luz. O día 4 de abril presentarán as súas propostas de forma oficial. Las familias del IES As Lagoas anuncian nuevas movilizaciones tras conocer la denuncia por acoso presentada por la profesora contra un matrimonio. La Xunta de Galicia también se ha manifestado al respecto, buscando la conciliación de las partes. La profesora del IES As Lagoas, acusada de mala praxis por las familias de los alumnos, ha denunciado un matrimonio de funcionarios policiales, a los que la profesional responsabiliza del inicio de una campaña de acoso. Ha recibido también el apoyo de la Xunta de Personal Docente No Universitario de Ourense. Por su parte, la Xunta de Galicia también se ha manifestado sobre la situación, explicando que están tratando de mediar para llegar a una conciliación que favorezca el buen ambiente educativo. Nós neste conflicto o primeiro que queremos decir é que a Xunta de Galicia fai un chamamento á tranquilidade e á calma en beneficio da boa convivencia que existe neste centro educativo, que sempre ten existido neste centro educativo. Nós, dende a Consellería de Educación, a través da Dirección Territorial, nos atopamos traballando con todas as partes, buscando puntos de encontro e tentando pois resolver estas discrepancias que existen entre determinado grupo de familias e o centro educativo. O IES As Lagoas é un centro referente nesta cidade, un centro que se ten caracterizado pola o seu bo clima de convivencia e, dende logo, polo traballo do seu equipo docente, e así debe seguir sendo. Nós, dende logo, temos un respeto absoluto por todas os puntos de vista presentes neste conflicto, pero creo que debemos chegar a unha solución, debemos chegar a un entendemento que este baseado no diálogo e no respeto polo ben da comunidade educativa, en concreto polo ben do alumnado do IES As Lagoas. Los padres han querido aclarar de nuevo que en ningún caso se está cuestionando al colectivo docente, sino el maltrato y la mala praxis por parte de una profesora hacia sus alumnos. Bajo esta misma premisa, padres y alumnos se concentrarán nuevamente el próximo miércoles día 12 a las 11 de la mañana frente al IES As Lagoas. E precisamente hoxe tivo lugar no IES As Lagoas unha charla con motivo do Día da Clase Obreira Galega, celebrado hoxe 10 de marzo. O Departamento de Filosofía do IES As Lagoas celebrou hoxe o faladoiro o 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega, no propio centro para o alumnado de primeiro de bacharelato. Os poñentes falaron sobre esta conmemoración creada por unanimidade de todos os grupos do Parlamento galego. Fixeron fincapé no apoio dos artistas ao movemento obreiro e repostraron as cuestións que interesaron ao alumnado. Bueno, pois hoxe é o día da clase obreira galega, o día 10 de marzo, e entón decidimos celebralo cun unhas persoeiros que son de aquí de Ourense e que viviron en persoa estos feitos e que o coñecen perfectamente e que foron tan amables de querer vir aquí a falar cos nosos alumnos. O tema da loita obreira, da conciencia de clase, todos estos aspectos están dentro dos currículums de bacharelato, sobre todo de segundo de bacharelato, cando damos o tema do marxismo, e tamén en historia de primeiro de bacharelato. Por eso reunimos a estos grupos pensando que as ideas de estas persoas podían ser moi motivadoras para eles para seguir estudiando con máis profundidade estos temas e ademais, desde o punto de vista de persoas que viven na súa sociedade, motivalos tamén a defender os seus dereitos e a recoñecer que estos dereitos non son outorgados e que aparecen así, sino que son froito dunha loita que moitas veces ten incluso mortos detrás, como é o caso do 10 de marzo. La Feira do Viño de Chantada reunió a centenares de vecinos y visitantes en su 42ª edición. Éxito en la 42ª edición de la Feira do Viño de Chantada este fin de semana, una de las más tempranas y reconocidas ferias del vino de la Ribeira Sacra y de toda la provincia de Lugo. La celebración, una cita ineludible para los amantes del vino y profesionales del sector, destacó a las bodegas Os Cipreses, al Barduxe y al Ouviño. Desde su primera edición, celebrada el 12 de marzo de 1983, la feria ha crecido en relevancia. La feria nacía con el propósito de poner en valor los vinos locales, en especial aquellos elaborados con la uva mencía, y adaptarse a los cambios del sector vitivinícola en el sur de Lugo. Su importancia se vio reforzada en 1996 con la creación de la denominación de orixe Ribeira Sacra, de la que Chantada es parte fundamental. El ambiente volvía a ser inmejorable este fin de semana, con una gran afluencia de público que se acercó desde diferentes partes de Galicia y el resto de España. El Arenteiro perdió 1-0 ante el Real Unión, a pesar de competir bien con 10 jugadores tras la expulsión de Diori, aunque la falta de acierto y las intervenciones del portero local impidieron el empate. El Arenteiro viajó a Irún para enfrentarse al Real Unión en el Stadium Gal. El equipo de la Villa del Arenteiro buscaba continuar con su buen momento de forma, ya que acumulaba 4 partidos sin perder y se instaló nuevamente en puestos de promoción. Los ourensanos regresaron de vacío tras perder ante el Real Unión por 1-0, en un partido en el que no fueron inferiores pese a jugar con 10 la última media hora, pero la falta de acierto le condenó demasiado. En la primera parte, Pascu y Enol tuvieron las más claras y la segunda comenzó con un disparo al poste de Baselga que pudo ser clave. Un penalti que transformó Rivero puso por delante a los de Irún, que vieron el choque mucho más claro tras la injusta expulsión de Diori en el minuto 60. Pese a estar con uno menos, los verdes buscaron el empate hasta el final, pero el meta local lo evitó a disparos de Sergi Esteban y David Ferreiro. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.